Ola, moi boas, damoslle a benvida unha semana máis ao noso programa especializado no medio mariño, Informar. Na edición desta semana falaremos do incremento dos roubos nos portos do Barbanza, que fan que o sector pida a toma de medidas. Tamén estaremos nos asteleiros Triñanes, cuxa promoción da carpinteiría de Ribeira venlle de valer unha nominación aos premios de artesanía a nivel nacional. Todos estes temas e moitos máis, hoxe, aquí en Informar. Cabeceira, titulares e comezamos. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428. Preocupación entre a flota pesqueira do Barbanza ante a vaga de roubos nos portos da comarca. Piden a toma de medidas por parte de Portos de Galicia, aínda que o organismo sostén que é competencia das forzas de seguridade. Á espera de que a futura lonxa de Ribeira sexa unha realidade, os usuarios da actual rula denuncian numerosas deficiencias, entre elas o problema detectado no sistema de bombeo, polo que levan xa preto dun mes sen auga salgada. A directora xeral de Comercio visitou as instalacións de Estaleiros Triñanes en Boiro. A titular do Departamento Autonómico comprometeuse a seguir traballando para a posta en valor desta profesión coa documentación das técnicas en que se basea. A vaga de roubos que se está a rexistrar nos portos do Barbanza está a xerar moita preocupación entre o sector. Nalgúns portos como o do Aguiño xa optaron por levar as embarcacións para a casa. Aínda así, piden a Portos de Galicia que tome medidas. Dende o autonómico aseguran que xa se incrementou o sistema de videovigilancia, pero insisten en que a seguridade é competencia dos corpos e forzas de seguridade do Estado. O porto de Ribeira foi o último escenario dos roubos, pero non o único. Nos últimos anos son frecuentes as subtraccións de aparellos, hélices, motores ou mesmo embarcacións enteiras nas instalacións portuarias de toda a comarca. Semella que nos últimos meses a crise provocou un repunte destes episodios delictivos. Ainda vimos outro día, pois en Ribeira, a ese mariñeiro que lle levaron todo o aparello tamén do cada zona portuaria, e isto é unha broma, O sea, que deixan a unha familia arruinada, pero máis rápido que allá. E claro, que vamos a intentar entrar, a facer de psicólogos e dicir aos ladróns que non rouben, non, aos ladróns habralle que poñer todas as trabas para evitar que rouben, e non, pois, estar lamentándonos, hai proviño, non hai proviño, hai que solventar as cousas aquí, e iso é o que nos está facendo. Son moitas as confrarías que xa teñen demandado a toma de medidas por parte de Portos de Galicia. Entre as máis críticas, a da Pobra, que hai uns meses sufría o roubo dunha embarcación dopósito, da que non volveron ter noticia. Nós vimos denunciando en continuadas ocasións pois, o que é os pequenos hurtos e máis os grandes roubos no que é nos nosos portos, non? O sea, concretamente, a nosa cofradía de pescadores sufreu un roubo fortísimo. Estamos falando que nos levaron unha lancha que de momento non temos conocimento do seu paradeiro, ni moito menos. Está denunciado ante a Garda Civil e que esperamos pois, que as pesquisas den ao final os seus frutos e aparezca, non? Estamos falando dun valor moi importante. Despois, pois, roubos continuados de aparellos ao que aos profesionales, roubos de combustibles, de calquer tipo de aparato que se deixa a bordo como teñen a oportunidade, pois tamén botan mandel, e todo isto pois ante pois
a inacción por parte de Portos, non? Que vimos denunciando unha outra vez e veñenos anunciando unha outra vez que se van a facer melloras nos portos para evitar todas estas cuestións e non se fai nada en absoluto, non? É como as obras de mantemento do que é da zona de Pantaláns e demais, que están descalazados en moitos casos e ese mantemento non se está levando a cabo, o que conleva despois gastar moito máis diñeiro, porque se vas facendo pequenas reparacións e os vas tendo ao día, os costes non son moi fortes e despois cando está todo escalazado e aparte que pode haber algún accidente, pois tens que gastar moitísimo máis diñeiro en reparar, entendes? Polo tanto, pois volvo a repetir, nos vémonos queixando unha outra vez a Portos a través dos celadores portuarios que sabemos perfectamente que o seu traballo eles fan todo canto poden por intentar solventar todas as papeletas, pero que está claro que non son dioses e os responsables de máis por riba máis os que teñen as responsabilidades non toman accións de solventar todos estes problemas, pois está claro que estas cousas irán cada vez a máis, non? O sea, aquí faltan desde raños, trasmallos ou unha embarcación este ano que lle levaron todo o aparello que tiña a bordo, estamos falando de 15 ou 20 aparellos que tiña a bordo e demais, e isto é unha cousa que non se pode soportar, hélices de motores, como chixen antes embarcacións enteiras como é a da Cofradía de Pescadores, e, bueno, pois son cousas que realmente esperamos que de unha vez por todas se vayan tomando as medidas oportunas e se deixen de tanta parafernalia e tanto anuncio que ao final pois, toman as medidas efectivas para solventar todas estas situacións, non? Para evitar casos similares, propoñen que se restrinxa o acceso ao porto e que se manteñan pechados os pantaláns. Nos dixemos unha e outra vez e en moitísimas ocasións que os portos deberían estar fechados ao tráfico a todos aqueles que non foran usuarios do porto. Nos dixeron unha outra vez que se iba a estudiar o peche da zona portuaria e demais. Non, neste caso, aos peatóns, o sea, que un peatón poida dar un paseo polo porto, poida dar unha volta sin problema ningún. Pero outra cousa é que ti a un ladrón xa lle des chave. Dispois, que os distintos departamentos, as distintas zonas de Pantalán deberían ter os seus cierres ben feitos para evitar, polo menos, unha parte dos roubos que se fan por terra, non? E os portales están sin fechos e demais, estropeados, etc. non? Polo tanto, iso ao estar aberto, é moi fácil a calquera baixar por unha das pasarelas e facerse con calquer tipo de utensilio de calquer profesional, non? Polo tanto, iso é outra. Tamén reclaman que se reforce a vixilancia con quendas nocturnas e dispositivos de videocontrol. Si é tan importante este porto, que realmente é, por que non se mete unha vigilancia nocturna e incluso diurna no que é na zona portuaria? É unha zona onde conviven, neste caso, o industrial, a descarga de mercantes ou pesqueiros de gran porte, temos a acuicultura, unha boa flota do sector do mexillón, temos unha boa flota tamén de marisqueo e de pesca artesanal, temos tamén despois o que é o de Lecer, un porto deportivo tamén importante. Por que non se toman esas medidas? E se poñen neste caso a vigilancia que tiña que ter un porto deste tipo e ao fin e ao cabo, volvo a repetir, cos seus cierres e co seu control, porque o que non é posible, volvo a decir o mesmo, é que cada 2 por 3 teñamos que estar con vos, cos medios de comunicación e demais, denunciando unha e outra vez os roubos que nos están facendo. Coño, que isto parece unha burla total e absoluta, e sempre nos prometen, vos vais a meter un circuito fechado de seguridade. Bueno, pois aquí siguen roubando cousas e aquí non pasa nada en absoluto. A nós, aínda fai poucas fechas, a un coche de vigilancia tamén lle romperon un cristal dentro do que é da zona portuaria. E xa non dixo onde, porque xa me dá hasta vergonza allea dicilo. Que é unha risa que estén pasando estas cousas. Non, a ver, que de unha vez por todas se dirijan os fondos a onde hai que dirigilos. Noutros portos como os de Aguiño, os produtores optaron por outra solución. Cansos de sufrir a visita dos amigos do alleo, a maioría dos produtores decidiron levar as embarcacións para casa. Nos, polo regular, a maioría das embarcacións témolas na casa, porque a nos antes xa nos facían eso, xa nos viñan roubar, entón ao final acabamos levando todos, prácticamente todos para casa. Entonces, pois é o que nos dá a vida, senón, se tuviéramos que deixar as embarcacións no puerto, pois estaríamos, desarbolados todos os días. A mí xa no seu día xa me fixeran, xa hai anos, me roubaran de pesas do motor 250.000 pelas. Fora os días de mar que me fixeran perder.
Eso hai anos. Agora imagínate que a crisis que está caendo, bueno, pois iría, bueno, deixar esas embarcacións aí que valen unha pastiña, cos aparatos e todo, bueno, sería, bueno, pero claro, a nosa maioría da xente prácticamente, non sendo as dornas e os barcos, 4 barcos que hai ali, pois do resto todo o mundo leva a embarcación para a casa. As medidas que se están tomando son as medidas que corresponden ás competencias que ten o ente público. Hai que ter en conta unha cuestión: a seguridade nos portos como a seguridade no resto da nación non lle corresponde ao ente público fora das zonas portuarias, lle corresponde ás forzas e corpos de seguridade. Nós o que facemos son, evidentemente, instalar ou reforzar instalacións de videovixiancia, dispositivos de videovixiancia, que vostedes teñen boa conta das mesmas, das instalacións, pero a seguridade nos peiraos non é competencia do ente público. Eso eu creo que en algún momento se deslizou algún tipo de erro en ese sentido, senón que lle corresponde ás forzas e corpos de seguridade do Estado. Nós o que facemos no ámbito das nosas competencias é dotar as dársenas non a todas, digamos as máis importantes, desos dispositivos de videovixiancia. E as grabacións desos dispositivos de videovixiancia, por suposto, a través do protocolo correspondente, están a disposición dos corpos e forzas de seguridade para que a través das denuncias correspondentes se tramite a investigación das mesmas e se chegue ás conclusións que corresponde, pero non é responsabilidade, insisto por terceira vez, do ente público a seguridade dese tipo nas dársenas. Así que temos a seguridade que ten que ver coa prevención de riscos, pero non para ese tipo de cuestión. Pénsese que os dispositivos de videovixiancia están destinados á zona de pantalanes e ás esplanadas de traballo. Os usuarios da lonxa de Ribeira levan meses denunciando deficiencias nas súas instalacións. A última é a avaría detectada no sistema de bombeo de auga salgada, que fai que os profesionais teñan que utilizar auga recollida directamente do mar, unha práctica que pode acarrear graves riscos sanitarios. Non é a primeira vez que se estraga o sistema de bombeo da auga salgada, aínda que desta volta a avaría prolóngase xa por preto dun mes. Esta situación fai que os usuarios da lonxa opten por carrexar auga salgada do mar en cubos ou mesturar auga doce con sal para lavar o peixe. Vamos casi sin agua casi un mes. A xente falle falta agua para lavar o peixe, manda o produto ás veces en agua e ocasiona bastantes inconvenientes porque non tes un método fiable para conseguir agua salada. O que fai algunha xente é conseguila do propio muelle, pero iso acarrea bastantes problemas sanitarios. Non ten garantía sanitaria e o peixe pode, se é para mandar para fora, podenllo botar abaixo, que non podenllo rechazar. Os compradores están indo aos barcos que veñen a pedirlle agua para que lle den agua salada. Eso non sei se é culpa do jefe de lonja ou de quen é, porque aquí a xente está se queixando en seguido, que non hai agua, incluso o marisco morre. A centola que veñen para botar aos viveiros, morre. Segundo a Administración da lonxa, isto podería ocasionar graves riscos sanitarios, polo que desaconsellan esta práctica. É mellor que non usen agua salada para nada. A agua salada non a poden usar se non está tratada. Todas as nosas analíticas teñen que agua dulce, bueno, agua dulce ven da rede, pero aún así temos unha empresa externa que nos analiza como está esa agua. Eu aconsellería aos exportadores non utilizar baixo ningún concepto agua salada do mar, colleda directamente, porque non sabemos como está esa agua. Por eso me extraña de que falen tan alegremente, pois collemos agua do mar e traballamos o peixe. Non, é mellor que non utilicen para nada agua salada, que utilicen agua dulce, hasta que se solucionan problemas. Xa digo, pode haber un problema sanitario importante se traballan con agua salada que non reúna as condicións que teñen que ter. É porque se vai a daqui non máis que para o peixe. O sea, que esa agua é boa porque aí non hai... Para iso que non ten que facer é sanidade, non é a lonja. Iso tiene que vir un biólogo da Xunta ou de quen fora é que o faja.
Está previsto que na próxima semana se proceda á sustitución das bombas que actualmente son inservibles debido á falla de mantemento. Este sistema levaba funcionando preto de 2 décadas, polo que a súa reparación era prácticamente imposible. Por este motivo, dende a Administración optaron por instalar 2 bombas de segunda man que darán servizo ata que estea operativa a nova lonxa. 2 bombas que nos facilitaran no seu momento portos, 2 bombas grandes, pero claro, necesitan un mantenimento bastante considerable cada 2 anos e medio. Entón, as bombas se levan de levar uns cerca de 20 anos ou un pouquiño menos. Entón, necesitan ir a un forno para arreglarlas por dentro. Bueno, pois a nosa sorpresa foi de que non estaban inservibles. Entón, a empresa que leva o mantenimento das bombas comunicounos eso e está buscando defeitos, atopou unhas de segunda man para poder repoñelas. Vai haber sobre 25 días ou así aproximadamente. Entón, a empresa dou un presupuesto, mentre se dou o presupuesto intentouse aprobar, aprobouse o presupuesto que dou a empresa, pero abrir as bombas para mandalas ao forno, algo teño que facer por dentro da carcasa, pois estaban furadas completamente, non valían. Entón, pasou o tempo, mentre se buscou unhas de segunda man un pouquiño que reuniran as mesmas características, pois estáse buscando hasta que se atopáronse, agora vai ir o presuposto e supoño que esta semana quedarán montadas. Dado o alto custo de mantemento deste sistema de bombeo, estáse a estudar a implantación dun canon compartido entre Concello e usuarios. De todas formas, o servicio é gratuito e tamén nos tempos que estamos consideramos de que nos teñen que botar unha man un pouquiño, ainda que sea un canon mensual, pois que non sea moi significativo, que vaya a partes iguales entre o Concello e os usuarios, que son os que realmente lle interesa poder manipular os produtos con agua salada, que reúnen que calquer tipo de inspección veterinaria, calquer tipo de analítica non lle dé resultados negativos. De momento non nos comentaron nada, pero se é para mellor servicio, pois estudiaríamos, penso que sí, que podería ir avante. Estaleiros Triñanes en Boiro está de noraboa, xa que vende a resultar finalista dos Premios Nacionais de Artesanía. Precisamente por este motivo, a directora xeral de Comercio, Sol Vázquez, realizou unha visita ás instalacións onde se comprometeu a seguir colaborando para a posta en valor desta actividade. Fuxir da visión romántica da carpinteiría de Ribeira como oficio ancestral e convertelo nunha actividade produtiva puxante de futuro. Este é o reto que se marca Xerardo Triñanes, xerente de Estaleiros Triñanes e presidente da Asociación Galega de Carpinteiría de Ribeira, a Galcari. Motivacións non lle faltan, posto que o seu traballo foi nominado aos Premios Nacionais de Artesanía, un recoñecemento que supón un pulo para seguir a traballar en prol do recoñecemento deste oficio. Sí, evidentemente, aquí o que se trata é de que esas técnicas non se perdan, pero non só que se perdan, senón que teñan verdadeiro sentido productivo e comercial. É dicir, nós queremos fuxir un pouco desa imaxe romántica da carpintería de Ribeira, entendida esa como parte da historia, non? Nós queremos estar no presente e formar parte do futuro, e iso é un pouco no que se está traballando, non? E, bueno, agradecer moito porque se está traballando moitísimo, neste caso, desde a Xunta de Galicia, desde a Dirección de Sol, que, bueno, de alguma maneira foi o que me animou, hai que dicilo, nos animou e Elena nos animou a que nos presentáramos, non? E, bueno, pois foi un éxito ser finalista e pois estar aí nominado a ese premio tan importante, pois queiras ou non queiras nos dá un pulo pois para seguir traballando e creendo no noso, que a veces somos prácticamente os únicos que creemos, pero eu creo que a sociedade pouco a pouco vai ter conciencia do que é esta actividade, no sentido potencial que ten desde o punto de vista medioambiental e, bueno, dende logo, traballar polo que comentaba antes, non? Porque teña un futuro productivo e comercial. Nesta liña de apoio que ven marcando a Dirección Xeral de Comercio, tanto a súa titular, Sol Vázquez, como a xerente da Fundación Centro Galego de Artesanía e do Deseño, Elena Fabeiro, tiveron ocasión de coñecer máis de preto as instalacións e o traballo que se leva a cabo nos talleres boirenses. Pois recoñecer e poñer en valor pois esta pequena xoia da carpintería de Ribeira que temos aquí en Boiro e que ademais este ano pois conta co premio de ter sido finalista a nivel nacional
no marco dos premios de artesanía, premios nacionais de artesanía, e que, bueno, pois eso, a finalidade que coa visita é coñecelos, velos de cerca, como se desenvolve todo ese traballo manual, como se vai configurando pouco a pouco esa calidade que teñen eses barcos de madeira, e que Xerardo tamén explica fronte a outro tipo de embarcacións, e que ademais teñen o valor engadido de ser o punto final dunha tradición, dun saber facer dos nosos antepasados, que pouco a pouco foron mellorando estas técnicas e estas formas, estes xeitos de facer barcos, e que somos conscientes que non podemos deixar nin que este oficio se perda, nin que a xente o poña en valor, o recoñeza, e porque non, pois acceda a mercar no mercado este tipo de produtos. Precisamente a madeira, como material orixinario da construción naval, garante a estabilidade e perdurabilidade dos barcos, así como o total respecto ao medio ambiente. Se non é unha cuestión de que o digamos nós, non? Eu creo que discutir o que son as características ou a estabilidade, a seguridade das embarcacións de madeira xa non ten sentido. É dicir, o origen primixenio da construción naval é a madeira, e a madeira sigue sendo un material excelente, e hoxe, cas novas técnicas de mantemento que temos, eu creo que incluso estamos por encima de calquer outro material á hora de ofrecer un produto de calidade. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos o 986 744 428. A praia de Barraña foi o escenario do simulacro de activación do plan de continxencias en caso de contaminación mariña accidental. O obxectivo poñer a proba os medios con que conta a Administración Autonómica e potenciar a formación do persoal que participa nestes operativos de emerxencia. O Servizo de Gardacostas de Galicia, dependente da Consellería do Medio Rural e do Mar, realizou na praia de Barraña un simulacro de activación do plan de continxencias por contaminación mariña accidental, o denominado Plan Cangal. O exercicio, que se desenvolveu con éxito, tiña como obxectivo fundamental comprobar o grao de coñecemento das funcións e cometidos de cada un dos participantes no dito plan, servindo ademais de base de instrucción ao persoal do operativo, no emprego dos medios para a loita contra a contaminación por hidrocarburos, así como verificar a capacidade e os tempos de resposta das diferentes unidades e avaliar tamén a eficacia dos mesmos. Na actuación tomaron parte numerosos medios materiais e humanos do Servizo de Gardacostas, así como tamén de Portos de Galicia, Sasemar, Intecmar, da Consellería de Medio Ambiente, da Axencia Galega de Emerxencias ou tamén da Policía Local e Protección Civil de Boiro. Hoxe desarrollouse aquí un exercicio de activación do Plan Cangal e é a primeira vez que se fai con coordinación de medios terrestres e medios marítimos. É un exercicio moi importante polo número de despliegue de medios, tanto materiales como de personas. Xa estuvestes vendo, estuvo Pescadous, está o Sebastián do Campo, está Salvamar Sargadelos, está a embarcación de Protección Civil de Boiro, a Policía Local, está Medio Ambiente, Portos de Galicia, Aguas de Galicia, moita xente, ao redor de 100 personas estivemos aquí traballando. O simulacro partiu dun suposto caso de contaminación consistente nunha mancha significativa de fuel de orixe descoñecida na ría, próxima ao porto de Escarabote. A mancha dirixíase á desembocadura do río Coroño na praia de Barraña e foi ali onde se actuou. O exercicio que se pretendía, o simulacro, era unha mancha de 200 por 400, de origen en principio desconocido, que se viña acercando á playa de Barraña. Tamén, segundo as simulacións, podía afectar ao puerto deportivo de Escarabote. Tamén corría ese risco de que entrase fuel polo río Coroño. Desplegáronse barreras para confinar a mancha, con skimmers foise recollendo para fast tanks, e o Sebastián do Campo tamén fixo operacións de recollida na mar. Personal de Medio Ambiente fixo o simulacro de recollida dos posibles residuos que poideran chegar á praia, e tamén os de conservación da naturaleza recolleron aves que podían estar afectadas para levar para o Centro de Conservación da Naturaleza que hai en Oleiros.
Xa digo, bueno, foi un despliegue moi importante, un exercicio moi complicado, con moita complexidade, pero bueno, eu estou satisfeito e creo que o resultado é positivo. É conveniente ter tantos medios como as persoas perfectamente preparados e adiestrados para este tipo de eventualidades que poida haber en calquer momento. E seguimos en Boiro, onde Talleres Luís Piñeiro, unha empresa especializada na venda e montaxe de equipos de propulsión mariña, vende patentar dous novidosos sistemas de navegación. Permiten mellorar a rendibilidade dos barcos reducindo o consumo de combustible. O primeiro destes innovadores sistemas, denominado APS, permite xerar propulsión a través dos xeradores auxiliares dos buques, sen consumo adicional de combustible. Así, as embarcacións poden manter un rumbo de entre 4 e 6 nudos co motor principal apagado, favorecendo o aforro enerxético durante a noite, cando a tripulación faena ou descansa. En Talleres Luís Piñeiro hemos desarrollado este sistema de propulsión auxiliar con el objetivo de contribuir al ahorro de combustible en los barcos de pesca y barcos comerciales. Este dispositivo tiene la intención de utilizarse cuando no es necesaria una velocidad elevada del barco. Mediante los sistemas que ya hay a bordo para la producción de potencia hidráulica, se aprovecha con un motor hidráulico al que se le acopla una hélice para poder propulsar el barco a baja velocidad, en torno entre 4 y 6 nudos, para permitir que el barco maniobre y que se enfrente a la mar. De esta manera, el motor propulsor, que normalmente es de elevada cilindrada y por lo tanto consumo, puede permanecer parado, utilizando tan solo las fuentes auxiliares de generación de energía. Este dispositivo sirve también para ayudar a la maniobra del buque, es decir, al estar situado en la popa del barco y poder tener dirección, poder orientarse, sirve también para ayudar a la maniobra de popa del barco. Puede utilizarse como hélice transversal. Un ejemplo de la aplicación de este sistema sería en los barcos del Pincho o del Palangre que no tienen tiempos de espera o tiempos de descanso en los cuales necesitan propulsar el buque, aunque a baja velocidad, para enfrentarse a la mar. De esta manera pueden apagar el motor, permanecer parado el motor propulsor y maniobrar el buque con este dispositivo. También puede ser utilizado durante las maniobras propias de la pesca o del buque, en las cuales no es necesario una velocidad excesiva. Este dispositivo, al tener un sistema de elevación y de arriado rápido, no requiere un tiempo o una maniobra especial para hacerlo, con lo cual se puede utilizar tantas veces como sea necesario. Este sistema de patente propia lo presentaremos en la próxima exposición que se realizará en Burela, Expomar, y posteriormente lo instalaremos en un barco de pruebas que se dedica al palangre y faena por la zona de Canarias. APS, que son las siglas en inglés de Sistema de Propulsión Auxiliar, está patentado y esperamos que sea un dispositivo, pensamos que es un dispositivo que se impondrá en el futuro en todos los barcos de pesca. Outro sistema de propulsión patentado, ECA, valeulle unha nominación ao prestixioso Premio de Deseño de Nova Equipación e Accesorios Mariños na Feira Internacional Medstrade, celebrada o pasado novembro en Ámsterdam. A súa principal característica é que facilita as manobras ao abatir o sistema de propulsión, co que permite a navegación en zonas rochosas ou de pouco calado. Na Feria de Burela vamos a presentar tamén este outro dispositivo que es patente propia. Se denomina ECA y es un eje de cola articulado. Este dispositivo se desarrolló para los barcos que necesitan acercarse a zonas de poco calado, navegar en zonas de poco calado o con obstáculos, bien sea con rocas o con cualquier otro tipo de obstáculos. Este sistema incorpora las ventajas de un eje de cola tradicional y también las ventajas de una cola Z que se puede trimar e incluso elevar sacando la hélice fuera del agua. Las principales ventajas del sistema ECA son la robustez, al estar fabricado en materiales totalmente resistentes a la corrosión, acero inoxidable 316,
todo el sistema está fabricado íntegramente en este material o en bronce. Tan solo presenta un ánodo de sacrificio para proteger la hélice. Otra ventaja que tiene es, al ser trimable o elevable, lo que permite es a barcos que normalmente no tendrían esa ventaja de poder levantar la hélice, lo que permite es ahorrar consumo al disminuir la carga del motor. Y la tercera ventaja principal es la navegación en zonas de poco calado. En zonas en las que la hélice podría tocar con rocas o al engancharse con redes, podemos elevarla y desenganchar cualquier objeto que se haya enrollado o incluso navegar por encima de zonas de rocas. Este sistema, antes de ser patentado, ha sido probado durante 6 años en un barco de pesca que trabaja 10 horas al día y en esos 6 años no ha presentado ningún fallo. Este dispositivo, debido a su construcción, es válido para instalarlo en casi cualquier tipo de casco, bien sean planeadoras, lanchas rápidas, barcos de desplazamiento o barcos más lentos. El material del casco no influye, es decir, puede instalarse en barcos de poliéster, en barcos de madera, en barcos de acero e incluso en barcos de aluminio, al estar fabricado en acero inoxidable 316. Tempo agora para o noso apartado das breves. O sector conserveiro de España e Portugal, incluídas as Illas Azores, veñen de asinar unha declaración conxunta solicitando que se exclúa a conserva, especialmente o atún, das negociacións pro Tratado de Libre Comercio entre a Unión Europea e Tailandia. As asociacións nacionais de conserveiros de ambos os dous países amosan a súa fonda preocupación ante este acordo, que afectará negativamente o futuro desta industria. Lembran que Tailandia é o principal produtor e exportador de conservas do mundo e o maior exportador de atún en lata a Europa. Trátase dunha industria especialmente competitiva polos baixos custos de produción, con man de obra moi barata. Se a isto se engade a eliminación dos aranceis, o efecto será aínda máis negativo para a Unión Europea dende o punto de vista económico e social. O sector conserveiro dá emprego a máis de 17.000 traballadores en España e Portugal, sobre todo en zonas costeiras dependentes da pesca como Galicia. En toda Europa o número de postos de traballo supera os 120.000 e o valor da produción desta industria rolda os 4.000 millóns de euros. As sancións impostas pola Unión Europea pola sobrepesca de xarda están a pasar factura á flota galega. Sobre este tema pronunciouse o secretario xeral do Mar, Juan Maneiro, na súa comparecencia parlamentaria, na que responsabiliza o anterior goberno central de ter chegado a esta situación. En 2010 capturáronse 44.000 toneladas de xarda sobre unha cota inicial de 26.000. A sanción por esta sobrepesca implicaría que a flota española non puidera volver pescar esta especie ata ao menos o ano 2022. Sen embargo, as xestións realizadas polo Ministerio de Agricultura, Alimentación e Medio Ambiente axudaron a minimizar o impacto desta decisión, descontando parte das toneladas. Así, España deberá pagar preto de 40.000 toneladas de xarda entre 2013 e 2023, mentres que as restantes poderán computarse por cota de bocarte. Aínda así, dende a Xunta de Galicia valoran negativamente as posibilidades de pesca da xarda para este ano, insuficiente para a capacidade pesqueira da flota galega. Contra, consideran positiva a decisión do Ministerio de realizar peches provisionais de pesca desta especie, que teñen como objetivo preservar un 7% do total da cota de xarda correspondente a España para o segundo semestre do ano, cando pode capturarse en augas galegas. O Consello Superior de Investigacións Científicas, a través do Grupo de Ecoloxía Pesqueira do Instituto de Investigacións Mariñas, ven de presentar as conclusións do estudo realizado sobre pintos e maragotas. O informe é resultado dun minucioso traballo de investigación desenvolvido ao longo de 3 anos sobre estas dúas especies, con gran valor para a flota artesanal galega. As conclusións revelan que, malia que se trata de peixes da mesma especie, presentan diferenzas biolóxicas significativas. Ambas as dúas variedades coinciden no seu carácter extremadamente sedentario e a súa longevidade, chegando a superar en algúns casos os 22 anos de vida. Coinciden nun crecemento relativamente lento e son hermafroditas, cambiando de sexo ao redor dos 10 anos. Isto implica a necesidade dunha serie de cambios no sistema de xestión desta especie no referente ás tallas mínimas. Ao ser hermafroditas non se protexe os machos, que son os exemplares de maior tamaño. Por isto, os científicos responsables do estudo propoñen medidas alternativas como a protección de pequenas zonas e hábitats
mantendo intactas as poboacións que ali viven. Pois ata aquí o noso tempo dedicado ao mar durante esta semana. Xa saben que para a próxima semana estaremos de volta tamén os xoves á mesma hora. Mentres tanto, poden volver a ver os nosos programas a través da nosa páxina web canalriasbaixas.tv. Vémonos a vindeira semana aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. O mal tempo e o estado da mar fan que as nosas bateas precisen duns coidados especiais. Forjas del Salnés, a túa empresa especializada en reparación, mantemento e fabricación de bateas tradicionais. Máis de 40 anos de experiencia nos avalan. Damos asistencias 24 horas no mar. Forjas del Salnés. Chámanos ao 986 744 428.